Boas tardes a todos, que xa despois do café toca dar as tardes. Nada, pois que non me conocedes, eu son Ana Novo, son enxeñeira forestal. Bueno, tamén fixen un doutorado sobre temas relacionados cos incendios, co control da vegetación, pero desde un punto de vista do uso da teledetección, non? Para poder escalar todo o que os axentes de campo fan a pequena escala ou o traballo necesario delos para nos poder reproducilo a niveles provinciales, estatales ou incluso estudios por aí a niveles globales, non? Bueno, para min é un placer estar aquí e intentar falar do meu traballo día a día e intentar transmitir tamén esta información sobre todo á comunidade de montes, sobre todo os axentes e intentar crear entre todos un ámbito de colaboración, no? Ao final creo que de nada sirve que eu mostre aquí unhas cifras se isto non vai a ter unha repercusión de que pasou, que vai a pasar nun futuro. Temos que intentar entre todos transmitir información, crear información aberta e intentar colaborar entre todos os sectores, porque ao final o problema dos incendios forestales nos afecta a todos, ¿no? E sobre todo a xente que vive no rural. Bueno, vou intentar facelo ameno, inda que é así un pouco científico e con datos, pero bueno, creo que son interesantes. Aí está, vale. Entonces, vou intentar introducir dunha maneira moi sencilla o que é o réxime do lume, no? O que se conoce como réxime do lume. O réxime do lume é as relacións do lume que hai nun ecosistema. Como podemos ver neste gráfico, ao final o réxime dos lumes afecta é un problema global, non é un problema nin de Galicia, nin de España, nin de pueblos en concreto, non é un problema que afecta a todo o mundo. Hai rexións onde afecta máis, onde o uso do lume pois está máis generalizado e outras con menos, non? Esas relacións do lume co ecosistema ao final siguen unha serie de patróns e atributos como pode ser a severidade desos incendios, a intensidade, a escala espacial na que se reproduzcan, a súa excepcionalidade e a causa de ignición. Ao final, como podemos ver no gráfico, hai zonas do noroeste da Península Ibérica que están moi afectados. Sin embargo, se comparamos estos incendios que nos temos aquí cos grandes incendios da Amazonia ou cos incendios dos megaincendios de California, bueno, estamos falando dun réxime de incendios diferentes, non? Por eso é tan importante contextualizar que o uso do lume non é un problema local, sino é un problema a nivel mundial, vale? Para pôr en contexto un pouquiño, para repetir un pouco a información que ben explicou Breogán anteriormente, nos anos 70, na década dos 70, a xente vivía no rural. Que quere decir? Que había un montón de incendios, o número de incendios era moi elevado, pero que poucas veces se salía de control, porque este uso do lume se utilizaba para queimar restos de podas, plantar nunha terra de cultivo para a seguinte estación. A xente facía un uso do lume, é dicir, había incendios, pero poucas veces escapaba do control. Sin embargo, na década dos 80, co despoblamento do rural, ao final o que derivou foi a xente abandonou os núcleos rurais, a interfaz urbano-forestal, bueno, pues chegamos no momento actual que é continua, o combustible témolo en maior cantidade, maior densidade e despois tamén temos un problema no número de incendios, no? Aquí o número de incendios se disparou e ademais de dispararse o número de incendios se dispararon ao número de hectáreas queimadas, non? Fago moito incapé entre o número de incendios e o número de hectáreas queimadas porque vades ver máis adiante como esa comparación é necesaria, non? Entonces, aquí xurde un problema que se resolve nos anos 90 pois coa profesionalización do sector de extinción dos incendios forestales, non? Entón, aquí, na seguinte gráfica, vamos a ver como a partir da década dos 90 e dos anos 2000, con esta profesionalización, o número de incendios, inda que siga sendo en incremento, ao número de hectáreas queimadas, pois descende, non? Movéndonos á actualidade, o presente, o que temos é uns medios de extinción super preparados, super competentes, pero
o paradigma actual co cambio climática, con esa intervaz urbano-forestal continua, temos uns incendios de sexta xeración ou uns megas incendios que aí escapan de calquer capacidade de extinción. Por moitos medios que teñamos, por moi preparados que estemos, ante unha altura de llamas de 60 metros, ningún medio pode actuar. E cando ven a noite, tampouco os aéreos. Entón, temos un problema que temos que intentar resolver da única forma na que temos nos acceso, que é a través da vexetación, non? Do control da vexetación, da prevención e dunha serie de actividades que temos que facer desde o rural. Definindo un pouco que son os megaincendios ou os incendios de sexta xeración, pois son uns incendios donde desprenden unha cantidad de calor que entra en contacto ca atmósfera e por elevación eso enfría o aire, non? Ao final, o que fai isto é que descende a unha distancia do inicio do foco principal do incendio en forma de rayos e descargas e vai xerando novos puntos de ignición. Ao final, temos un incendio de grandes magnitudes que é imposible de atacar, non? Aquí vemos un exemplo dun megaincendio, dun incendio de sexta xeración que aconteceu no 2021 en Sierra de Bermeja, en Málaga, non? Con 8.400 hectáreas. Bueno, aquí, a modo de recordatorio, como explicou Breogán, non se nos pode olvidar os incendios que tuvemos no ano 2017, que se iniciaron en Portugal e chegaron hasta a nosa comunidade, hasta Galicia, non? Isto foi consecuencia isto foi en outubro e foi consecuencia do huracán Ofelia, non? É unha causa meteorolóxica. O 75% dos incendios en Galicia son intencionados, pero aparte de eso, tamén hai o cambio climático, vale? Entonces, temos que intentar non olvidar estos fenómenos porque, como vemos, aquí xa estaban moi preto dos núcleos rurais e incluso se convertiron en, bueno, pois como decía Breogán, pois nunha encasillada, non? Que a xente intentou escapar e ao final non conseguiu. No ano 2022, outro dos incendios que está considerado como o peor incendio de España de toda a súa historia foi o que tuvo lugar en Sierra de la Culebra, con 27.000 hectáreas calcinadas e donde podemos ver nesta foto que isto é imposible de atacar por ningún lado. Isto está fora de capacidade de extinción de calquera medio. Que pasou no 2022? Unha serie foi un ano moi seco, hubo moitos raios, estos tamén son de orixen meteorolóxico, xuntouse a seca coas altas temperaturas e ca continuidade da vexetación. Ao final temos un 30-30-30 que é imposible de controlar, non? Bien, aquí quero resaltar a evolución dos incendios en España, todo o que falamos anteriormente. Aquí na gráfica da dereita temos a área queimada e na gráfica da esquerda temos o número de incendios, non? Vemos, como dixemos anteriormente, que desde os anos 80 ao 2000 os incendios foron descendendo. Sin embargo, a área queimada iban a ascenso, non? Isto é consecuencia, como dixemos antes, do despoboamento do rural, pero vemos aquí como a partir dos anos 2000, ca profesionalización do sector, pois vemos que o número de incendios vai en descenso, ten unha pendente descendente hasta a actualidade, pero, sin embargo, temos anos catastróficos como 2017, 2022, no que o número de hectáreas queimadas pois non se corresponde. Vemos aquí un número de incendios baixo, de menos de entre 6.000, e vemos como se dispara o número de hectáreas queimadas. Isto quere dicir que cada vez temos menos incendios, pero máis grandes, vale? No paradigma de España, pois vemos que nos llevamos o posto número 1, non? Galicia é a comunidade de España donde o número de incendios e de hectáreas queimadas o número de hectáreas queimadas é superior. Vemos que en Asturias o número de incendios é maior, pero, sin embargo, o número de hectáreas queimadas é menor. Vale? Entonces, aquí temos un grave problema.
Bueno, a modo gráfico, para que vexades os puntos totales de ignición, para facer unha comparación geográfica co resto de España, vemos como estamos plagados de incendios, ¿no? A modo de datos, desde a década dos 80 ao 2016, que son os datos oficiales que están disponibles no Ministerio, arderon 1,8 millóns de hectáreas, é dicir, casi 2 millóns de hectáreas en total. A mitade desas hectáreas foron por causas humanas. E Galicia ten o doble de área queimada que a comunidade de Castilla e León, que é a segunda. Entonces, bueno, pues temos un problema social importante. Estas gráficas xa mostran a área queimada e o número de incendios dentro de Galicia, vale? Xa nos movemos dentro de Galicia. Vemos que desde 2017, 2022, arderon pois máis de 50.000 hectáreas nesos anos, non? E, sin embargo, o número de incendios pois foi menor. Vemos, por exemplo, tamén no 2020, que o número de hectáreas foi de 15.000, pero, sin embargo, tiñamos casi o mismo número de incendios, 50 incendios menos que no 2022, que se disparou. Como vos comentei antes, o problema aquí é o cambio climático. Vale, o cambio climático, a acumulación do combustible, entonces da igual que os millóns que destinemos a extinción, temos que intentar invertir en prevención, porque senón vai vir outro fenómeno atmosférico porque nos vai a deixar outros resultados peores. Vale. É curioso tamén que a mitad desta superficie queimada, das 60.000 hectáreas no 2017 ou das 51.000 hectáreas no 2022, pois solo 30.000, é dicir, a mitad, solo corresponden con áreas arboradas, vale? Moitas veces hai debates de si eucalipto é malo, de si o pino é malo, de si mellor, frondosas. Creo que se hai incendio, o combustible arde antes ou despois. O problema é a cantidad de matorral e de vegetación sin ningún tipo de xestión que está acumulada nos nosos montes, vale? Entonces, aquí a resaltar que no 2022, que foi un ano catastrófico, solo 16.000 hectáreas foron de material arbolado, frente ás 50.000, vale? O resto foi matorral e zonas da periferia urbana. Este gráfico me gustou moito, inda que redundando a información anterior, me gustou moito, quería mostrárvolo aquí. Bueno, todo isto son fontes oficiales do Pladíga de Galicia, vale? Do ano 2024, porque podemos ver a evolución da superficie arborada desde 1970, que falamos de ese comezo nos 80 do despoboamento do rural, hasta a actualidade, do 2023, non? Fijádevos aquí a superficie queimada casi equiparada, o matorral co arbóreo, e fijádevos aquí como a superficie queimada é casi todo rasa, vale? Rasa e matorral sempre, vale? Entonces, vemos aquí como o número de lumes descende pronunciadamente, pero seguimos tendo moitos incendios e arde moito, vale? Bien, que nos importa? Pois a proximidade aos núcleos, non? Ao final, que nos dicen estos incendios? Pois que estamos nunha situación de emergencia, que se isto se volve a repetir, pois pode ser o que pasou no 2022, que cada vez este máis cerca dos núcleos rurais e non tan rurais. Verín, Boiro, o Barco de Valdeorras, que incluso chegou, vale? Entonces, isto non se pode olvidar, non se pode facer eco ese ano de noticias todos os días e despois que pasen 2 anos, estamos no 2024, 25, as estadísticas nos dicen que este ano ou ano que ven vai haber incendios, porque son cíclicos, entonces que non se pode repetir isto. Bueno, desde a parte da investigación, que facemos nós? Pois nós facemos uso dos satélites dos datos LIDAR, que son datos de teledetección, para intentar dar resposta a todas estas causalidades, non? Ao final tamén se fai un traballo de campo que é necesario, e desde aquí
creo que a transferencia da información entre os diferentes sectores involucrados nos incendios é fundamental, porque se nos analizamos datos, a xente que está loitando contra os incendios nos proporcionara os datos, nos os analizáramos e dixéramos, oye, pois as previsións a 10 anos son estas, ou as zonas de risco con maiores posibilidades de arder ou de que pase unha catástrofe son estas outras, os xestores directos ou as comunidades de montes, sí que poderíamos empezar a tomar medidas de prevención dunha maneira real, non por legislación, non por 10 metros na contorna, senón tomar desde cada pueblo, desde cada parroquia, intentar tomar unhas medidas de xestión que ao final estamos protexendo os nosos bens e os nosos vecinos, non? Entonces, bueno, quizá este é a parte máis aburrida, pero é tamén necesaria para sacar un contexto de que está pasando, que vai a pasar, como podemos intentar dar algún tipo de solución, non? Bueno, aquí vos mostro dous traballos que fixemos. Este é un caso de que a través de unha serie de datos o que fixemos foi generar un mapa de risco, non? Isto fixémolo en dúas zonas, este é a autovía de Celanova, este é unha zona do Surés, vale? Son carreteras moi diferentes, unha é primaria con moita densidade de tráfico diario e outra é unha secundaria que dá lugar a, bueno, dá acceso pois aos veciños desa zona, non? Pois a través de diferentes variables como pode ser o estado da vegetación, a estrutura da vegetación, que tipo de especies hai, a proximidade ás carreteras, a proximidade aos núcleos rurais. Por que? Porque recordemos que o 75% dos incendios están causados por humanos. Entón, a distancia ás carreteras, tanto para os equipos de extinción que teñen acceso a extinguir eses incendios como a xente que pode ir ali a plantar, son uns datos fundamentales. O histórico de incendios, datos meteorolóxicos, topografía, orientación, outra serie de datos xeográficos, todo isto en conxunto o que fai é generar un mapa de risco, neste caso está categorizado de azul a vermello, tipo IRDI, que presentaba Breogán Diario, pero que ademais metemos componente de vegetación, porque o que arde é a vegetación, é no único que nos podemos intentar controlar. Bueno, pois aquí temos un resultado. Podría facerse a nivel local e aquí temos outro estudio que o que facemos, estos son os incendios de Sierra de la Culebra, Folgoso do Caurel e o Barco de Valdeorras do 2022 e o que fixemos aquí pois foi un estudio segundo a severidade do incendio no que intentamos xerar un mapa, dar unha cartografía do risco de erosión que hai, é dicir, isto é acumulación de cinza, según a severidade do incendio, vai haber máis acumulación de ceniza nos lugares cartografiados que noutros. Entonces, se aquí o día siguiente chove, todo isto descende hacia un río, se contamina o curso de auga, pode ir hacia o mar, etcétera, etcétera. Vale, ao final son consecuencias dun incendio que tamén hai que estudialo non só antes do incendio, nin cando pase, senón a posterior. Que consecuencias ten ese incendio? Vale? Entonces, todo isto é posible facelo. Bueno, aquí o que intentei facer é un análisis dos incendios forestais de Cebredo Cotobade nos últimos 14 anos, vale? Para ver realmente que pasa neste concello. Cantos incendios tuvemos, que parroquias son as máis afectadas, que tipo de vegetación ardeu, vale? Entón, un pouquiño, darvos unha visión pois do que pasou nestos 14 anos. Vale, aquí vos mostro un mapa que creei cos puntos de ignición donde comenzaron os incendios desde o 2010 ao 2024. Como podemos ver, en toda a distribución do concello, Tenorio e Viascón son as zonas máis afectadas por incendios forestales, vale? Vemos aquí, bueno, cando me queirades interrumpir, facendo, vale? Tenorio, vemos aquí como os anos 2013 e 2020 estuvo plagado de incendios. En total, 25 incendios en Tenorio e 24 en Viascón para estes 14 anos de estudio. Aquí ordeneinos de menor a maior número de incendios e, bueno, podemos ver en conxunto como é un concello altamente incendiario, non? Ao final, ano tras ano, temos incendios. Vale.
Nesta gráfica o que fixen foi mostrar a mesma información que antes, pero en relación de número de incendios. Vemos que, por exemplo, en Tenorio, casi todos os anos hai representación de incendios, pero que no 2020 e no 2013 este incremento dos incendios é moi notable, non? Vemos que aquí o número de incendios está moi representado, pasando de 10 incendios. Sin embargo, temos outros casos, como é o caso de Almofrei, que non tuvo incendios neste período de 14 anos, pero sí, no 2020 tuvo 6 incendios xuntos. Bueno, pois eso tamén nos pode decir algo da intencionalidade dos incendios, non? Ao final, bueno, 6 incendios á vez é un pouco complicado. Que máis podemos ver por aquí? Pois Loureiro, por exemplo, tamén que só tuvo representación de incendios nun ano, ou Viascón, no que casi todos os anos hai algún incendio, vale? Entonces, que mostra esta gráfica ou que conclusión se poden sacar desta gráfica? Que ao final, dentro do noso propio concello, temos que meter máis medios ou destinar máis medios a unhas parroquias determinadas que a outras, porque ao final os incendios, por as razóns que sean, que non vamos a entrar neso, están máis representados, por exemplo, en Sanxuxo e Sagos tamén, inda que haxa pouco número de incendios, casi todos os anos hai, vale? Entonces, isto nos dá unha información de cara aos xestores ou de cara a xestión do territorio, pois moi importante, non? En canto ao número de incendios e a superficie queimada, pasa o mesmo un pouco que no panorama de España e no panorama galego, non? Vemos que hai anos donde 2012, 2013, no que o número de incendios ten un pico ascendente, pero generalmente cando un ano arde, o seguinte non arde. Non arde, arde, non arde, non arde. É estacionario, vale? Por eso decía que este ano ou ano que ven nos tocan incendios, vale? Porque isto é así, isto se sabe. Sin embargo, vemos, por exemplo, no 2017, donde a superficie queimada foi a maior da historia no noso ayuntamiento, superando as 600 hectáreas, e o número de incendios pois tampouco non ten un pico tan resaltable, vale? Estamos falando de 15 incendios. Sumamos o cambio climático. Sumamos que hai algo que se nos escapa da nosa xestión, vale? Sin embargo, 2017, 2020, bueno, pois hai unhas diferencias, non? Destos gráficos e destas estadísticas temos que aprender algo, que non queden no olvido. Vamos agora a facer un análisis máis profundo, vamos a ver que arde, vale? Temos, por exemplo, datos curiosos, como por exemplo, generalmente, como vedes a tendencia, aquí en verde, arde o arborado, vale? Está representado en naranxa a superficie rasa, a non forestal, a rasa en amarillo, en naranxa a non forestal, este é o total, vale? En vermello. Entonces, vemos datos curiosos. Por exemplo, no 2015, casi ardeu o mismo de superficie rasa que de non forestal. Que nos dice isto? Que aquí hai unha concentración de incendios nos núcleos rurais. A superficie rasa está no monte, pero aquí o que se chamamos non forestal son os núcleos rurais. Entonces, no 2015, isto pode ser pois moitas queimas de inverno, moitos focos secundarios ou mellor que se escaparon ao lado das casas, pero estos puntos están no núcleo rural, non están no monte. Podemos ver tamén como a tendencia é generalmente que arda todo raso, pero bueno, temos que analizar en máis detalle que pasa aquí neste ano 2015, vale? Despois tamén temos outros datos curiosos, como por exemplo aquí no 2012, que tamén ardeu moito na zona non forestal. Bueno, vamos vendo, no 2017 ardeu moito monte. Por que? Porque isto foron causas meteorolóxicas, non olvidemos. Ao final, a componente humana tamén influye en que tipo de superficie abarcan esos incendios, vale? A modo de resumen, pois aquí puxen o número de incendios representado por todas as parroquias que conforman o noso concello, e vemos datos curiosos, non? Vemos, por exemplo, que neste período de 14 anos estudiados, en Carballedo, a superficie rasa ou non forestal é a única que ten representación.
Vale? Vemos, por exemplo, en Rebordelo, que a superficie non forestal supera a rasa. Vemos, por exemplo, en Figueiroa que están equiparadas, vemos en Viascón que ainda que arda moito, casi todo arde no monte, en superficie rasa, en Tenorio mismo, en San Xurxo de Sacos o mismo. Entonces, cal é o debate actual? Eucalipto, pino, frondosas, sí, pero tamén a xestión do combustible é o máis importante, porque vemos que realmente o problema dos incendios non é a especie, senón que está descontrolado todo. Vale, entonces, isto nos dá unhas cifras globales de en 14 anos no noso ayuntamiento 160 incendios e 3.000, casi 4.000 hectáreas queimadas, que son moitas hectáreas, vale, para un ayuntamiento. Vamos un paso máis alá. Isto sempre é así, cantos máis datos teñamos, canto máis podamos tirar deste análisis, podremos saber máis cousas de por que hai estos incendios, como se dan, que podemos facer. Épocas do ano. Bueno, xullo, agosto, setembro, incluso novembro, incluso outubro, ahora mismo, é o pico do número de incendios e da superficie queimada. Pero vemos que febreiro, marzo, abril, tamén hai un número de incendios representativos, casi son 25 incendios. Entonces, que pasa aquí? Aquí pasa que a xente queima, poda e queima. Este é un problema? Pregunto. Si non sa capitalizar impostos. Pois eu penso que se aquí este piquito subira un pouquiño máis, nunhas condicións atmosféricas que non son as do Brán, de seca, de calor, isto podría descender. Entonces, se deixáramos de ver o lume como algo en contra, ou utilizáramos como utilizaban os nosos ancestros para intentar controlar ese combustible, incluso facer queimas controladas no monte, do mato, pois ao mellor cando chegaran estas condicións de cambio climático que nós non podemos controlar, isto non sería tan pronunciado en número de incendios nin en áreas queimadas. Se nós temos unhas condicións controladas de humedade do suelo, de precipitación que nos aseguramos que o día seguinte chove e o facemos baixo un control, pois ao mellor non chegamos a ter un risco de peligro nos núcleos rurais nestos meses donde hai actividade incendiaria. Vale. Aquí o mismo, para a zona queimada, pois isto fala por si solo. Vemos que en marzo a zona rasa casi está equiparada ca non forestal, é dicir, isto pasa nos pueblos, vale? O sea, na quema de rastrojos, na limpia de fincas, etc. Vale? Entonces vemos que aquí no, que aquí isto xa chirría, isto xa é todo no monte, vale? Entonces, todo ten un orixe. Vale, como conclusións finais, nos últimos 14 anos arderon casi 4.000 hectáreas no noso concello. Tenorio e Viascón son as parroquias que están máis afectadas polos incendios. As zonas de mato e a superficie queimada con maior representación. As parroquias con zonas non forestais ardidas necesitan de medidas de prevención, vale? Porque que senón estas cifras poden cambiar. As queimas de inverno para reducir a carga de combustible son unha boa ferramenta. Ao final temos unha interfaz urbana forestal chea de toxos, fentos, un tipo de mato que é imposible de controlar, imposible económicamente e se nos escapa despois cando veñen os incendios, vale? Para poder apagar esos lumes. Unha boa solución, queimas de inverno. Vemos tamén que a tendencia é positiva na superficie queimada nos últimos anos. Inda que teñamos cada vez menos número de incendios, a superficie é maior. Eventos como 2022, 2017, o ritmo que vamos co cambio climático vanse volver a repetir. Aquí, o mismo que decía, temos risco de sufrir outro evento como no 2017, impredecible, un huracán, empezaron os lumes en Portugal e chegaron a Galicia, e morreu xente, arderon construccións e puxose en peligro moita superficie, vale? Zonas de cortalumes naturais, protección de núcleos de poboación con especies frondosas, uso de recursos naturais, promoción do rural,
potenciar o pastoreo, eliminación de especies pirófitas. Todo isto está estudiadísimo, sabemos que funciona, pero con que non teñamos un manexo de información entre os diferentes actuadores implicados, entre os comunidades de montes, os corpos de extinción e de protección, non vamos a poder facer nada, é o que comentaban antes, non? A carretera de tal, a carretera de cual, quen ten que meter man? Non, pois todos. Se un non fai, temos que facer os outros, porque senón, cando veña un evento de 2017, ao final, por moitos medios de extinción que teñamos e moi preparados que estén, non van a poder acudir a todos os números de incendios que se dan. Entonces, bueno, a modo de reflexión, deixo as conclusións aí. E nada máis. Moitas gracias pola vosa. Sí. Eu quería, como en Viascón somos os campeóns dos incendios, sí. Quería, bueno, levo hai anos como presidente da comunidade, con compañeiras e compañeiros, vos podo asegurar de que toda esa franxa de prevención, e xente que aquí que hai personal da Xunta que pode corroborarlo, fixemos un traballo interminable. Pasa que é un traballo lento, tamén é verdade, claro. Un traballo costoso. Os medios tamén, o ano 2006 nos deixou arrasado a parroquia e tuvemos que malvender a madeira no 2007, bueno, unha serie de condicións, ¿no? Pero curiosamente, ali sempre arde en agosto, é sempre, o que dicías ti, eses datos temos gravados, pero curiosamente esa xente que planta lume dice que son os mesmos, curiosamente. A nós nos preocupa porque toda esa franxa de seguridade que se está autogenerando, ou incluso con podas, con rareos, con plantación de frondosa, porque creemos nese sistema, sí. Igual que no seu día fixemos unha zona de pastoreo aquí na extrema con Carballedo, precisamente, que eu creo que é fundamental, non? Facer esas zonas de limpeza de onde se manteña limpo máis ou menos o monte. Pero claro, o monte é moi grande, ese é o problema. Pero despois o que non podemos atacar son eses terroristas do lume, que chamo eu, que son os que plantan lumes, está clarísimo, non? Parte o cambio climático, que sabemos que hai, a seca, de todo isto. Digo porque moitas veces o traballo que estás facendo desfano 4 mangantes terroristas, eu chamo de terroristas, me dá igual que non lle parezca ben a alguén, pero do monte. E tanto como Viascón, pois Tenore tamén é outra das campeóns, eu xa sabía, porque, bueno, todos os anos tamén lle toca esa desgracia, e outras por aí que hai por exemplo, en Verín, eu sei que fai anos, que nós estivemos a punto de coller, cando era Caixa Madrid, habíamos tido unha reunión, porque daquela estaba de director xeral de Pontevedra, e por los pelos non nos concederon a nós, concederon a Verín, toda aquela zona que prepararon e tal, e ao final sigue ardéndose, quere dicir que en Verín, ou alrededores, hai terroristas do lume. Digo, para comparar ese imposto. Sí, o 75% das causas en Galicia son humanas, eso está claro. Pero ao final creo que se fai un uso social do monte, donde todos estemos ciclistas, cazadores, bueno, que comentaba Toño antes, ¿no? Que todos podamos facer un uso do monte, ao final vamos, por que vai arder o monte? Se é algo que é para o noso tempo libre, ou para o noso traballo, pero por que antes non ardía? Ou porque antes había número de incendios, pero non tiñamos estas situacións de descontrol? Canta máis actividade que no monte, máis fácil de detectar os terroristas. Claro. Eu creo que son as dúas poblacións que teñen máis habitantes e son máis residenciais, tanto Tenorio como Viascón. Eu creo que son as que perderon máis a cultura do rural. A ver, sin faltar, a veces os que non digo, pero que se utilizan as dúas parroquias que se utilizan máis para traballar en Pontevedra e dormir en Tenorio e en Viascón. Eu creo que son datos a ter en conta. Ao mellor é onde máis influye o factor humano. Claro. Sí. Como de todas formas tamén hai montes numerosos, que temos unha parte moi importante a silvipastoreo fai moito tempo, e aí casi un 40% do monte está dedicado a silvipastoreo. E esa zona, nos ahora, de feito, vais a presentar ahora para ampliarlo, non ampliar o silvipastoreo, pero sí, todas as plantacións que fixemos novas ahora, que pode haber animais dentro, que estén pechados, animais sempre controlados, é dicir, case un censo, que este todo controlado, pero detectamos que en esa zona, na zona
primeira que está pegada a queso está completamente limpio o monte, é dicir, hai acceso por todos lados, está completamente limpio, un cambio, e leva xa en torno dos 8 anos ou máis ou menos os animais, e sí que teñen unha gran capacidade de limpeza. Claro, entonces, cal é a conclusión ou a reflexión final? Que ao final vai haber 4 incendiarios que van a plantar lume todos os anos, ¿no? Ou casi todos os anos. Terroristas. Ou terroristas, como queiramos chamarlle. Pero que se ao final nos facemos un uso do monte, temos uns produtos, vemos algo positivo ao monte para os seus habitantes, teñen unha rentabilidade económica, hai moitos produtos no monte que non só é a madeira. Entonces, ao final, eso a xente, pues esos incendiarios ou terroristas ou enfermos, o que queramos chamarlle, non verán como unha ameaza, ¿no? Porque se lle planta lume, porque o ven como unha ameaza o monte. Ao final, teñen que ter tamén algo que lle devolva, ¿no? Entonces, eu creo que é a solución, ¿no? Intentar invertir na cultura da xente e fomentar, sobre todo rural, e o uso multidisciplinar dos montes. Sí, a variedade que haya de todo, como dicía antes, ¿no? Que haya un pouco de todo para que sea menos fácil o poder actuar. E se esas zonas, Viascón ou Tenorio, sabemos que todos os anos hai incendios, pois intentar fomentar aí un uso lúdico dese monte, ¿no? Que sirva para algo máis que para ter aí un almacén de combustible preparado para arder no seguinte verán. Oye, ordenaba, porque moitas veces hai actividades como, que é verdad que son como os coches ou alguma cousa deste tipo, que temos, Carballero, temos 1000 hectáreas, que non digo que actúen en todos lados, pero que esas 5 hectáreas onde eses coches poidan andar, esas motos poidan andar sin destrozar, unha zona onde non este, ordenado, pois ese xente que participa, que fai ese deporte, vai a cuidalo, vai a estar aí no monte, vai a cuidalo, non vai ter algo en contra do monte. O problema, eu penso sempre, e eu sempre escoitei, que o problema é cando hai algo en contra do monte. E aparte de todo isto, que é así, o fomento do uso do lume no inverno, que non se vexa o lume como unha amenaza. O lume é unha ferramenta que se utilizou e se utiliza en todo o mundo. Entonces, se nós no inverno podemos queimar baixo unhas condicións controladas, temos servicios preparadísimos para facelo, bueno, pois estamos sacando un extra de peligro para o verán. Zonas potenciales grandes que teñen moita maleza, pois... As queimas prescritas, eu penso que por aí vai. E nada máis. Moitas gracias pola vosa.